No Partido Popular non sentou ben que a semana pasada se eliminara da Orde do Día do Pleno Ordinario unha das súas proposicións, segundo o Goberno Local, porque debería ser presentada en forma de rogo. O Boceiro Popular non acepta esta razón, xa que día hai antecedentes de proposicións semellantes aceptadas no Pleno. Así as cousas, segundo explicou Agustín Hernández, o seu grupo volverá a levar a mesma iniciativa a vindeira sesión de outubro. É a primeira vez na historia democrática deste Concello cun goberno retira unha proposta e moito máis sin previo aviso e resulta, polo tanto, un feito curioso que o goberno das asambleas abertas, das asambleas participativas, das asambleas permanentes, que prometía as portas e as fiestras abertas do Concello, a primeira de cambio se vista a camiseta do seu equipo, se vista a camiseta de Compostela aberta, non a camiseta do alcalde ou do concelleiro de turno, e impida o debate. Nesa proposta pídese o goberno que organice mellor a súa axenda para que non haxa actos municipais que coincidan cos doutras entidades. Pero ademais Agustín Hernández volveu reiterar o seu malestar porque o goberno local di non está a convidar os partidos da oposición a actos nos que deberían ter representación, como sucede unha cerimonia de apertura do curso escolar ou unha homenaxe a proxecto home polo seu 25 aniversario. En canto a primeira cuestión, Martiño Noriega se pediu desculpas no segundo caso, non entende a polémica. Si é unha cuestión de, de acariñalo, acariñase, non? Pero, pero eu normalmente entendo que temos que, que convidar as cuestións que corresponden, repito, é dicir, eh, o acto de, de, aniversario do Proxecto Home, o sábado foi un acto organizado por Proxecto Home, un acto no que o Proxecto Home encargouse do que foi unha camiñata eh, ata a Praza do Obradoiro, eh, por parte do Concello deuse colaboración no que foi a, a toma de servicio de enerxía eléctrica e fíxoselles unha recepción con as palabras miñas, pero el viña directamente no acto convidado por proxecto a hombre e estaba tamén o vicepresidente da xunta e hubo ali unhas intervencións polo tanto, máis alá desa necesidade de cariño que el poda ter eh, nos entendemos que todo foi absolutamente correcto. O voceiro do PP tamén foi crítico coa ausencia do alcalde no acto de apertura do curso académico que, como cada ano, celebrou a universidade. Para Agustín Hernández, este tipo de actitudes van en perxuizo da cidade. Tras propoñer en campaña electoral a creación dun campus aeronáutico na antiga terminal de la Bacolla, Paco Reyes insiste na necesidade de, de dar unha solución canto antes para estas instalacións, antes de que morran no esquecemento. E por iso que o voceiro socialista pediulle ao goberno municipal que convoque tras catro anos en facerse o Consello Económico e Social. Nos entendemos que tense que convocar efectivamente ese ese consello económico social lembra de que durante os 4 anos anteriores o anterior goberno non o convocou nin unha soa vez e pois, esperamos que o actual goberno non siga senda de falta de participación e de transparencia que fixo o Partido Popular, polo tanto que si convoque o Consello Económico e Social e que incorpore o futuro da bella terminal a orde do día desa convocatoria do Consello Económico e Social. Palabras de Paco Reyes nunha rolda de prensa na que tamén se felicitou polo anuncio de Ryanair de abrir unha base de operacións na nosa terminal. Para o socialista estamos ante unha gran noticia polo emprego que vai xerar que cifrou en 100 postos directos e indirectos, tendo en conta que a aerolíña irlandesa supón o 50% do tráfico de la vacolla. O Edil López tamén aplaudiu os datos do aeroporto do mes de agosto un dos mellores meses en moito tempo. Neste senso, Reyes salientou o incremento de casi un 20% de pasaxeiros a cada dona terminal compostela no mes forte do verán. Para continuar, casenda en crecemento, o voceiro socialista urgente que a ENA e Fomento volvan convocar o Comité de Rutas. Entre o 6 e o 11 de outubro volve a Santiago o Festival Curto Circuito que este ano recibiu 3.270 propostas e que se trata dunha cita cinematográfica que cada vez ten máis éxito e que nesta edición contará con novos espazos. Así o certame sumará as habituais proxeccións no teatro principal, a sala Númax e seguirá contando co CEGAC para as súas actividades formativas. O director de Curto Circuito que esta mañá explicou os detalles xunto co alcalde Martiño Noriega e a vicepresidenta da Deputación da Coruña Goreti San Martín mostrouse moi ilusionado con este festival. Un festival que como ven acabado de decir a deputada eh, por un lado conflúan eh, no que conflúan as eh, referencias internacionais que sesa un espacio de diálogo co eh, ámbito cinematográfico europeo, o tempo que pomos en que pomos en valor eh, a cinematografía galega, eh? o que ela venía falando agora do do novo cinema galego, non creo que estamos vivindo un momento moi interesante. O cur, curto circuito ten que ser esa plataforma onde se misturen eh, nas dúas direccións, non, pois eh, todo este coñecemento que ven de fora e toda esta enerxía que hai agora mesmo en, en Galicia porque realmente é un momento excepcional. Na sección oficial o certame terá 40 filmes, de 19 deles de en España e a proposta máis arriscada do festival, pero contará con outras proxeccións para que calquera cidadán poida desfrutar da oferta de cine non convencional. E nos por eso propemos unha programación no que haxa, na que haxa varios niveis de inmersión, non? dende a sección oficial onde marcamos máis esa línea eh, máis experimental, máis arriscada, máis creativa, e outras, eh, outros, eh, outros programas paralelos onde ofrecemos de a cidade eh, unha programación máis accesible para, para todo o mundo. O festival contará cunha serie de eventos paralelos, como concertos e obradoiros. Os xurados do curto circuito formados por profesionais de gran relevancia repartirán 11.500 euros. Ademais haberá un xurado novo composto por mozos cinéfilos composteláns. Unha vez que Santiago xa está integrada na rede de cidad de refuxo, as declaracións de intencións quedan a un lado e toca traballar, e que aínda que os protocolos de actuación de ACNUR poñen un seis meses de prazo para a acollida de refuxiados, o Concello xa está mansa obra para poder dar resposta cando a Unión Europea chegue a un acordo sobre o reparto dos sirios fuxidos da guerra. O primeiro paso é recoller a solidariedade cidadá. Para iso, colgarase a finais de semana na web do Concello un formulario para todos aqueles que queiran colaborar e intentar organizar a solidaridade de familias e persoas que estén dispostas a acoller a persoas refugiadas nas súas casas. Recoller tamén eh, posibilidades de vivendas valeiras, persoas, familias que teñan vivenda baleira e que estén dispostas a cedela e utilizada para acoller a persoas refugiadas. E tamén recoller eh, a vontade de moitas persoas voluntarias e voluntarios, mesmo profesionais, que estén dispostos a colaborar ca súa solidaridade. Eso faremoslo a través dun formulario web e que nas últimas semanas unha vintena de persoas e unha dúcia de ONGs e colectivos puxeronse en contacto co Concello para colaborar. A Edil de Política Social recoñece que a marxe de manobra é limitada, pero que todo o que se poida farase. Ainda que, como sabedes, o marco competencial dos concellos neste tema é limitado, si consideramos que é unha responsabilidade política e institucional a acoller e garantir os dereitos humanos das persoas que foxen da guerra e da morte. Unha vez se coñezan os recursos cos que se conta, o Concello elaborará un catálogo que dará a coñecer a FEGAM, a institución que está a coordinar estes traballos. Ademais, a semana que ven celebrarase unha mesa de traballo na que estarán distintas entidades da cidade. La fixe fixo seu agosto o mes pasado e nunca mellor dito. A terminal Compostela bateu un récord absoluto no mes forte do verán no que a pasaxeiro se refire. O aumento do turismo internacional e o incremento da oferta de rutas fixeron que o noso aeroporto conseguira mover máis de 280.000 viaxeiros, o que supón un 19,5% máis que no mesmo mes de 2014. Según dos datos facilitados por AENA, Santiago xa absorbe o 63% do tráfico aéreo galego, mentre que Albedro perdeu un 2,4% dos seus pasaxeiros. Lavacolla é tamén a única terminal galega que progresa en número de operacións con 2.300, un 12% máis que no mesmo período do ano pasado. Nos oito primeiros meses do ano a nosa terminal acadou un millón e medio de viaxeiros, un 9% máis que no 2014. En canto a mercadoría, o aeroporto Compostelán moveu 1.500 toneladas no que levamos de ano. Uns datos que valoraba hoxe a Concelleira de Turismo. Marta Lois felicitase polas cifras e marca as liñas de traballo do Concello nos vindeiros meses. Segundo a Edil, hai que mellorar no eido da desestacionalización e no número de pernoctas. Para iso, explica Lois, temos que diversificar a oferta máis a lo da Catedral e do Camiño. As liñas nas que se está traballando fundamentalmente teñen que ver co que denominamos a diversificación do produto turístico, da oferta turística. Nesa liña creemos que Compostela, eh, con independencia de que un dos valores fundamentais da cidade ten que ver co Camiño de Santiago, eh, a cidade ten moitos máis valores, é dicir, que dendo o punto de vista cultural, gastronómico, eh de turismo que podemos chamar turismo verde ou vamos a iniciar tamén novas liñas en termos tamén do que se chama o turismo científico, ofrecer todo o que a cidade ten a maiores do que ten que ver co Camiño de Santiago. O Comité de Empresa de Urbaser Concesionaria do Servizo de Recollida do Lixo en Santiago e a dirección da entidade chegaron nesta xornada un principio de acordo polo que se desconvoca a folga indefinida que se ia iniciar o vindeiro domingo. O conflito xurdiu a raíz do novo sistema de probas para seleccionar persoal na categoría de condutor. Os representantes dos traballadores non aceptan que se elimine o proceso recollido no convenio colectivo ou da adxudicación das vacantes por antigüedade. O Concello tivo un papel de mediador neste problema para chegar a unha solución antes de que a cidade se vira afectado polo paro na recollida do lixo. De feito, esta mañá, antes de que as dúas partes implicadas chegaran a un punto de encontro, o alcalde Martiño Noriega explicaba o rol do goberno local. Finalmente, cumpriuse o objetivo buscar solucións sen chegar á folga. Non sabemos que non temos unha posición de competencia directa ou non ser persoal propio do Concello, pero tampouco nos imos a por de perfil porque entendemos que unha folga desas características sempre ten un impacto na cidade nos veciños e veciñas, entón estamos a desenvolver, por decirlo de alguna maneira, un rol activo. No, e estamos a dar a cara e a facer unha labor de intermediación entre as partes para intentar desactivar unha folga que ninguén desexe. Entendemos que cando hai este tipo de situación, se que existe un conflito, e nos máis que mira para outro lado que o que imos a intentar é, eh, é intermediar entre as partes e intentar desactivalo. As necesidades no barrio de Meixón Frío pasan principalmente polo mantemento dos espazos públicos, o saneamento de alguna zona e mellorar a sinalización. Así o explicaban esta mañá os membros da Asociación de Veciños Casa Agraria que recibían a visita do alcalde e dos concelleiros de espazos cidadáns Jorge Duarte e de equilibrio territorial Rafa Peña. A principal reivindicación é para a Rúa da Cañoteira, que leva 4 anos pendente de que se realicen obras. Temos aí pendiente a Rúa da Cañoteira, que está desde o ano 14, que meteron unha un, comisión de, de goberno e ainda está no aire, non sabemos que vai pasar. Hai que facer saneamento e aceras na, na calle. Agua, meter todo. A maioría delas son voluntad, non é, temos obras importantes que facer no barrio, pero a, a maioría delas son cuestión de voluntad. Na reunión o edil Jorge Duarte confirmálllles esos veciños que as obras estarán licitadas antes de novembro. En canto á vontade política que lle piden en Meixón Frío, o goberno local Martiño Noriega tomou boa nota. Eso é un é algo que nos atopamos na visita aos barrios e nas xuntadas con diferentes teceas asociativo, non? por, por unha banda unha serie de reivindicacións asentadas en cuestións básicas, pero que moitas veces teñen a súa complicidade a hora de resolvelas, porque forman parte pois, pues, da prestación de servicios do Concello, e logo tamén a veces con unha certa frustración, porque son reivindicacións que levan arrastradas, como en moitos barrios che din, é voste do cuarto alcalde que pasa, e vamos a entregar as mesmas reivindicacións. E aí, pois, sí que denotas que a xente, pois, eh, acumula, pois, certo cansancio e frustración despois de que non se resolvan esas cuestións que eles entenden como básicas. Bueno, nos estamos aquí a recoller e logo intentamos a priorizar e resolver que é o que nos toca. E se non o facemos, a que nos tiren das orellas, que tamén nos toca. Outras das peticións da veciñanza teñen que ver cun parque infantil e coa instalación de marquesiñas. As instalacións da Clínica Spa Dental Macía, colaborador do Santiago Futsal, acolleron esta mañá a presentación da última fichaxe do club para esta temporada. Juanjo Catela foi incorporado in extremis antes de que pechara o mercado. Procede do Zaragoza, onde fixo dúas campañas moi boas, con 40 goles no seu haber. É unha das mellores zurdas pois, xovenes da, da Liga. De feito, ano pasado foi elexito o segundo mellor xogador xoven do mundo e eh, temos moitas esperanzas postas en, en el. a verdade é que tiñamos moi boas referencias é eh, unha oportunidade que, que non pudimos desaproveitar a verdade é que realmente non era o que buscábamos no mercado pero en canto apareceu a opción de que Catela estivera aquí pois non o no, no, pensamos non? un xogador que dá moito espectáculo con moitísima calidad, moito gol O xogador gaditano de 20 anos decidiu cambiar de aires e chega ao Club Santiagués para dúas temporadas. Aquí, en Compostela, agarda a seguir medrando. No estaba a gusto y decidí salir del club. La verdad es que estaba con mis representantes y muchos compañeros y que aquí siempre los jugadores jóvenes dan sus frutos y dan el salto a equipos grandes. Y me parecía un buen club para seguir progresando. Y estar los dos años que, que tengo uno más, otro opcional, y intentar estar los dos años y a ver si, si hago dos grandes años. Catela leva tempo sufrindo molestias nun nocello que lle impiden traballar con normalidade. Na busca de solucións está o doutor Marque. O Concello ten organizadas varias actividades para celebrar nos vindeiros días a Semana Europea da Mobilidade. Neste marco, o goberno local non quere deixar escapar a oportunidade de concienciar aos cidadáns da necesidade de usar menos o vehículo particular e máis o transporte público. Tamén queren potenciar o uso da bicicleta e mesmo a mobilidade a pé. Santiago de Compostela é unha cidade pa ir andando. Santiago de Compostela é unha cidade na Nacal, podemos andar en bicicleta, e o que é necesario é establecer unhas normas de convivencia moi claras entre os distintos medios de transporte para facilitar a seguridade nos desplazamentos. O objetivo destas ornadas é poñer sobre a mesa cales serán as ferramentas para convivir entre os distintos medios de transporte para recuperar espazo para os cidadáns. As actividades previstas comezan mañá mesmo cunha exposición de vehículos eléctricos na Praza Roxa a partir das 4 e media da tarde. O LUNS celebrarase un encontro pola mobilidade na Biblioteca Pública Anxel Casal aberto a toda a cidadanía na que participarán diferentes axentes sociais. Xa no vindeiro martes, co días en coche, o transporte urbano será gratuito para promover o uso dun servizo que o Edil Jorge Duarte considera de moita importancia eu creo que é necesario dar a coñecer eh, a funcionalidade do transporte, incluso que as aplicacións de nova tecnoloxía, o programa Mais Bus, eh, a eh, aplicación que a día de hoxe nos permite eh, se localizar, saber en que momento chegará o autobús a parada, e seguimos avanzando nesa liña de facer o autobús eh, o uso do autobús moito máis eficiente por parte dos veciños, poñendo esas aplicacións eh, no, na súa man. O programa de actividades remata o domingo 27 cunha xornada lúdica na Alameda que terá a bicicleta como protagonista. Así incluirá unha xincana, un taller de mantemento e unha marcha pola cidade que servirá para coñecer as rutas que se poden facer en bici. Esta fin de semana cúmprense 100 días dende que Martiño Noriega e o seu equipo irrumpiran no Pazo de Raxoi e o voceiro do PSOE adiantouse un pouco para facer o primeiro balance da súa xestión. Paco Reyes atopa un dobre discurso no novo goberno local xa que, a pesar de falar unha e outra vez de diálogo e consenso, actúan a suizo do socialista como se acadaran unha maioría absoluta. Por unha banda falan desa búsqueda de consenso, pero por outra banda o certo é que eles están actuando en toda unha serie de cuestións como se si tivera maioría absoluta, e o certo é que non a teñen. Es decir, os resultados foron os que foron para todos e cada un dos grupos municipais con representación na corporación de Santiago, cada un de nós ten que asumir claramente os seus resultados, e un resultado clarísimo desas eleccións foi a decisión dos veciños e veciñas de Santiago de Compostela de que non houbera ningún grupo con maioría absoluta. Como exemplo deste talante, Reyes pon varios como a ausencia de invitacións para a oposición no inicio do curso escolar ou a modificación do regulamento orgánico do Concello. Tamén atopa o voceiro socialista a falta de xestión ou non estar en marcha ninguna comisión informativa. O non eh, convocar as comisións ou non funcionar as comisións e ou non levar cuestións ao pleno o que determine que todas as decisións se toman en xunta de goberno e, polo tanto, nestes 100 días, o goberno da cidade estuvo funcionando a golpe de decreto. Esa é a realidade. Cando unha das promesas electorais, compartida, dende logo, polo Partido Socialista, foi devolverle competencias ao pleno. Bueno, pois de momento non hai esa devolución de competencias, senón que o que hai é goberno a golpe de decreto. O Edil do PSOE tamén votan falta que dous asuntos aínda non estean na xenda de traballo do goberno. Un plan de emprego e un plan de loita contra a pobreza. En canto á paralización de proxectos, Reyes entende que o fagan, pero quere que expliquen xa os plans a seguir a partir de agora. O alcalde de Santiago achegouse hoxe as instalacións da xunta en San Caetano para manter un encontro co Consellero de Cultura e Educación. Na reunión entre Martiño Noriega e Román Rodríguez Falouse de dous eventos importantes que terán lugar no 2016 e que afectan a Santiago. Por unha banda, está o Womex, a feira cultural que acadou un gran éxito no 2014 e que repite o ano que ven na Cidade da Cultura. Doutra parte, analizaron a presenza de Santiago na feira do Libro de Bosaires, xa que nesta edición Compostela será a cidade convidada. O conselleiro comprometeuse a cederlle un espazo a capital galega no están que Galicia terá na feira da capital argentina. A Ciudad de Compostera vai ter eh, un espacio propio eh, con autonomía de xestión coordinadamente co, coa xunta de Galicia tamén para eh, promocionar, para en valor e eh, para ter unha plataforma para os seus eh, autores e para as súas editori editoriales e tamén para todo o que ten que ver co mundo do no libro da cultura de Compostela neste stand que, obviamente, eh, é a nivel xenérico de Galicia e Compostela terá o seu espacio propio e tamén profundizamos na, na elaboración dun programa común é dicir, eh, un programa no cual Compostela e o Concello e a Xunta pois vamos a traballar conjuntamente para levar a vos aires pois, o, o millor mellor que ten a cultura galega e o mellor que ten a cultura composterana. Xa está constituída unha comisión de traballo sobre o Womex na que están presentes as dúas administracións e crearase outra para a Feira do Libro de Bos Aires e que salientaba o alcalde non se entendería que ambas administracións traballaran por separado ante dous eventos de tal importancia. Que máis alá da dimensión do, dos eventos, tanto no caso do Womex como da Feira, É certo que, que resultaría dificilmente explicable que se actuara por cada, por cada parte de maneira unilateral e hai que intentar xerar sinerxias entre ambas as dúas administracións en medida en que además son eventos que teñen unha dimensión non só local, non só de cidades, sino tamén de país e, e, e bueno, é importante entendelo. Ao encontro tamén acudiron a xerente en funcións do auditorio Silvia Modia e o secretario xeral de Cultura Anxo Lorenzo. O conselleiro de Educación Román Rodríguez estivo acompañado esta mañana a súa visita ao Colexio de Educación Infantil e Primaria de Roxos en Villestro polo edil da área Manuel Dios, o conselleiro de Medio Rural Rafa Peña e o voceiro do PP Agustín Hernández estiveron comprobando in situ o estado das obras de ampliación deste centro escolar que cada ano ve incrementado considerablemente o seu número de alumnos debido ao gran crecemento de poboación que está experimenta a experimentar a zona. Con esta actuación o colexio contará con tres novas aulas de infantil para decembro e que nos últimos anos pasouse de ter só unha clase a precisar cinco, mentres en roxos organizanse como poden. Na sala de profesores en este momento temos unha aula, non temos aula de música, non temos aula de informática, e, bueno, como podemos, un trimestre. A obra va avanzada e estamos moi esperanzados de que sea así, que en xaneiro podamos ter xa o aulario e recuperar os nosos espacios. A profesorado está respondendo perfectamente e asumindo que é un trimestre complicado, pero que vai a ter unha compensación en xaneiro. O conselleiro confirmaba a directora do colexio e a presidenta da AMPA o seu compromiso con que en Xaneiro poidan comezar o segundo trimestre coas tres novas aulas que se farán nesta primeira fase e que Román Rodríguez tomou boa nota das necesidades do centro para unha segunda fase que, ademais de outras tres aulas, contemplaría un patio coberto outra das demandas desta comunidade escolar. É un patio cuberto, pois é un investimento eh, digamos, moi asumibre e de un, un, un investimento que evaluademos e tenemos en conta, non? Pero, obviamente, estamos a falar agora mesmo pois, pues, dunha ampliación significativa e un patio coberto pois, pues, non vai ser problema pois, pues, neste marco para poder pôr en marcha no, no, seu momento. Eso sí, temos que pôr en marcha a segunda fase e tamén, falando aquí co con Concelleiro, pois pues, tamén pois, pues, demandamos un pouco a xura do, do Concello e tamén entendemos pois, pues, que o Concello nos podrá botar unha man, e podrá botar tamén unha man, neste caso, a comunidade educativa deste CODE e sin dúda, pois entre entre todos pois mellora as instalacións que temos aquí que xa son unhas boas instalacións. Máis peticións pro o conselleiro chegaron da man do edil de Medio Rural, Rafa Peña pide poder dotar dunhas cobertas aos colexios de en festa esa bugueira estudiar entre as diferentes administracións, tanto o Concello de Santiago, Diputación como Xunta, a posibilidade de poder eh, ter unhas cobertas eh, de, para a práctica de deporte ou de actividades naqueles colexos do rural que non, que non o teñen e eh, que ademais poidéramos aproveitar para darlle un uso, un uso veciñal. Eh, o bueno, eh, eh, que me comentou é que efectivamente entendía que os invernos neste Concello son moi largos, que, eh, que os nenos teñen esa necesidade, que polo tanto pois, eh, dentro das medidas pois, posibilidades pois, que, o, que hoy vamos a estudiar. Solicitudes que se estudarán, pero de momento o que é certo é que a Consellería de Educación inviste 640.000 euros para unha actuación no Colexo de Roxos que aumentará en 75 o número de prazas do centro. Ainda que hai moitas tradicións que Martiño Noriega e o seu equipo queren romper, a de facer balance dos cen días de goberno prefiren mantela. Tras máis de tres meses a fronte do Concello, o Executivo de Compostela Aberta cree ter cumprido dous objetivos importantes, recuperar a confianza e a normalidade da institución tras catro anos convulsos. E existe unha frustración xeralizada respecto á relación dos veciños e veciñas ca, ca institución, que se arrastra xa dende hai anos, e que hai que intentar subsanar, non? Nese sentido, bueno, a cuestión da participación das visitas ás parroquias, os, os barrios e o esforzo por, por ir recollendo, auditando e, e ordenando pois todas as demandas para poderlas ir priorizando foi unha, un dos vectores de, de acción. E logo, no que ten que ver a relación interna dentro da casa, unha relación eh, bastante, bastante deteriorada nestes últimos 4 anos. E aínda que di que non lle gusta falar da herdanza recibida, Noriega cree que hai que ter en conta a situación de partida do seu goberno. O rexedor recoñece que non son perfectos, pero asegura que tanto él como seus están completamente entregados. Non sei se polos alumínios recibidos e as hostias recibidas, pero creo que vou de frente, quer decir, personalmente o goberno tamén, non? E eu que non lle podo negar o goberno municipal é que a ilusión, o tempo, a dedicación e o esforzo, non? eh, dentro de, de todo esa fórmula, que pode haber moitas cosas positivas, sí, que pode haber acertos, sí, que pode haber un erro, evidentemente, e que nos non imos a actuar como se si aquí foramos omnipotentes e perfectos e non, non fóramos a cometer ningún erro, pero que sí que nego a maior de que estemos de, de perfil. Sobre as críticas recibidas pola oposición acusando a Compostela Berta de non dialogar, o alcalde nega e asegura que están a facer un gran esforzo por sentarse con todos os grupos, máis que nada, porque ca maioría simple que colleitaron nas eleccións están na obriga de negociar.